Dende a Deputación de Pontevedra convidaron nesta xornada a medios de comunicación, bloggers e axentes do turismo a coñecer o proceso de musealización xa rematado no Castelo de Soutomaior, un proceso pro cal investiron 700.000 euros e que conta cunha tecnoloxía avanzada e moderna co fin de dar a coñecer a historia deste castelo, un edificio fundado no século XII. Dende o inicio da construción deste castelo como fortaleza ata a súa transformación como un eido cultural por parte da extraordinaria, avanzada, feminista e potente muller dona deste castelo María Viñals, ata a súa compra pola Deputación de Pontevedra e agora este novo hito do 2018 de musealización, se van contando historias. Unha musealización para a cal o equipo encargado de realizala estivo traballando arreo, xa que se trata dun castelo con moita historia, 800 anos, e polo que pasaron os persoeiros máis coñecidos da nobreza galega e española. Bueno, o proceso de musealización significa o traballo de moitas persoas, a revisión de moitísima documentación, unha grandísima investigación e unha gran labor de síntesis para poder explicar todo o que podemos ver en todas as salas que están no castelo de forma sintética e amena para os visitantes. Tratamos de ofrecer algo distinto, non existen moitos castelos nos que se podan ver estas historias das persoas que estiveron aquí, que viviron aquí, ¿no? Esas historias que apasionan e que dentro destas salas tan húmidas e tan frías nos aportan un pouquiño de calor. O 11 de maio terá lugar a inauguración oficial desta musealización do Castelo de Soutomaior, un día que, segundo a presidenta, non deixará a ninguén indiferente. E será a partir do vindeiro 13 de maio cando este museo abra as súas portas a toda a cidadanía. Se van a topar con casas máxicas, se van a topar con vídeos que usan as tecnoloxías máis avanzadas, que ademais son divertidos, que son amenos, que a xente pode decidir canto do vídeo que ver de cada un das salas. Se van a encontrar con un videomapping que eu creo que a xente vai a vir a velo unha vez e outra, porque realmente sorprende moito, e logo ademais van a coñecer o noso territorio e a nosa historia. A presidenta amosábase nesta xornada feliz de conseguir a musealización dun castelo polo que pasou a historia máis relevante de Galicia, un feito, esta musealización, que se converte nun novo fito para a provincia. Eu me sinto moi orgullosa de que teña sido este novo goberno da Deputación de Pontevedra que sacara o castillo do uso partidario para convertilo no símbolo do turismo da provincia de Pontevedra. Eu creo que así é como se fai país, eu creo que é así como se fai provincia, e non teño ningunha dúbida de que van a haber centos de miles de homes e mulleres a visitar este castelo. Dende a Deputación xa están ultimando todos os detalles da páxina web do castelo, mediante a cal se poderán facer reservas, compras de entradas e haberá unha listaxe de prezos dependendo da visita que decidan realizar. Algúns dos contidos desta visita son os seguintes. Podíamos adiantar que se van a topar con un dos castelos máis imponentes de toda a Península Ibérica, eso seguro. Eso en canto a elemento, digamos, histórico, estrutural, arquitectónico, histórico, arqueolóxico incluso, ¿no? Pero ademais de ese elemento singular, que pode haber outros castelos que incluso da mesma cronoloxía que teñan este componente, o que temos é unha labor de investigación que se ve reflexada nos diferentes ámbitos que se han creado e onde se aplican ademais as novas tecnoloxías que non, digamos, non enturbian o que é o castelo en sí, ese elemento histórico, senón que ofrecen, dentro dun certo nivel de austeridade, componentes orixinais para todos aqueles que veñan ao castelo que queran ver de primeira man como se vivía no castelo en diferentes períodos históricos. Ao longo do mes de maio, segundo a presidenta, haberá moitas xornadas de portas abertas, un feito que se repetirá ao longo de todo o ano. O obxectivo, captar o maior número de persoas posible para que se acheguen a este fermoso castelo no concello de Soutomaior.